Bueno, vamos a empezar hoxe unha nova sesión técnica. Hoxe acompáñanos Paula Sánchez García, que é xefa de sección do Servicio de Sanidade Ambiental da Dirección Xeral de Saúde Pública, e vainos a falar do Programa de Vigilancia Sanitaria de Augas de Consumo Humano que estamos a facer e que vai cambiar coa nova normativa, que, como sabedes, dende principios deste ano temos un novo Real Decreto. Entón, nada, Paula, cando queiras, podes empezar. Vale, nós estamos na Subdirección Xeral de Programas de Control de Riscos Ambientais para a Saúde, no Servicio de Sanidade Ambiental, como ben dixeches, e levamos moitos programas que máis ou menos teñen o mismo esquema. Trátase de que asesoramos a poboación cando ten dúdas acerca da legislación e supervisamos a través das xefaturas territoriais, a través dos nosos inspectores, que as empresas a cumpren. Tamén colaboramos na elaboración da nova legislación, cando as profesionais do sector ou a comunidade científica aportan novos coñecementos e fai necesario que co tempo se vayan renovando a legislación para que se adapte a ese novo coñecemento. No caso que nos ocupa é o Real Decreto 323. O principal cambio que se tivo lugar é que temos que ter en conta o ciclo da auga completo, non sectorizado como estaba no Real Decreto antigo, porque a auga móvese nun ciclo e a calidade de auga que vertemos é a calidade de auga que bebemos. Entón, nos no antigo Real Decreto tiñamos as captacións como punto de inicio do control, tanto das nosos montes, ríos, embalses. Estaba recollido os tratamentos de auga de consumo, despois almacenábase a auga e distribuíase á población. Utilizábana para beber, para ducharse, para asear a vivenda e recóllese nos sistemas de saneamento. Nas plantas de saneamento ou depuración, que se chaman EDAR, faise un primer tratamento para que se potabilice a auga e pódese reutilizar para o rego das calles, o baldeo das calles ou para o rego de parques e xardíns, entre outras cousas. Pero, de todas formas, volve o medio natural, volve os ríos, volve o entorno. E no concello, augas abaixo, esa auga que vertemos é a auga que captamos e temos que volver a potabilizar para beber. O novo Real Decreto ten en consideración tamén novos contaminantes que o coñecemento científico veu que era necesario incorporar, nova regulamentación en relación cos materiais en contacto coa auga, que estaba basada en declaracións responsables e agora precisa dun control a nivel europeo, na Comunidade Europea, e unha racionalización do gasto, a través de métodos basados na avaliación de riscos, para gastar os recursos naqueles parámetros ou naquelas cousas que realmente son preocupantes na nosa zona de abastecemento, e non en toda Galicia, que é como moito máis inespecífico. Tendo en conta o entorno climático no que estamos, o cambio climático, a necesidade de reducir o consumo de plásticos, a necesidade de evitar os transportes innecesarios coa huella do CO2 para o calentamento global, este Real Decreto tamén fai hincapié na necesidade de fomentar o uso da auga da villa. E para iso implementa unha mellora na información aos cidadáns, porque consideramos que se coñecen a calidade da auga da villa, seguramente se decanten por ela. Tamén temos en consideración que é necesario mellorar o acceso da auga para grupos vulnerables, que no noso caso son as zonas do rural na que a rede de auga de distribución municipal non chega e que teñen as súas propias captacións. E se vai haber secas máis frecuentes, é tamén necesario mellorar o control das fugas de auga nas nosas redes de distribución. O Real Decreto antigo, o 140 de 2003, xa tiña moitas precaucións que van a ser tamén recollidas no Real Decreto 3 do 23. Todo o mundo ten unha aldea, todo o mundo bebemos auga dun pozo fresquísimo, maravilloso e limpísimo que non necesita de ningún tipo de tratamento, en teoría, pero é moi importante que ese pozo estea protegido, que estea levantado do nivel do chan para que a auga das escorrentías da choiva non entre polo brocal do pozo, que ese brocal do pozo, ese pozo este protegido con unha tapa ou selo sanitario e non cunha bolsa ou con algún outro tipo de protección que atravesen os animais. E tamén é importante obligarlle a auga a facer un recorrido a través do terreo duns 3 metros, que é o que aparece aí na vosa diapositiva na parte izquierda,
o selado de morteiro. Iso é unha maneira de protexer eses 3 metros da entrada do pozo para que a auga teña que filtrar a través do terreo e entrar pola parte baixa do pozo xa filtrada. A auga así recollida vai hasta a planta de tratamento, que é a ETAP, e ali sométese a filtracións, decantacións e tratamentos con produtos químicos que teñen que estar autorizados a nivel da Unión Europea xa. Despois, a través de todo o sistema de distribución e depósitos, é importante que os materiais que entran en contacto coa auga non cedan sustancias nocivas á mesma. Hasta de agora bastaba con unha declaración responsable por parte dos fabricantes e co novo Real Decreto vai a ter uns requisitos máis amplios. E os nosos fontaneiros e os xestores da auga son os encargados de velar porque os materiais que entran en contacto coa auga teñan as marcaxes típicas da auga potable, que pode ser unha banda destacada noutro color, por exemplo, ou que son a marcaxe das normas UNE que deben cumplir. Así mesmo, coas súas prácticas, fan o mantemento das infraestructuras para que a auga que chega ás nosas villas sexa axeitada para o consumo. E o Real Decreto incorpora aqueles coñecementos científicos, aqueles parámetros que se demostrou ao longo do tempo que era necesario vixiar máis de cerca. Hai unha lista de observación, isto é unha lista aberta. Polo de agora solamente están recollidos o estradiol e o nonilfenol, que son disruptores endocrinos, e a citromicina e diclofenaco, que son fármacos. É unha lista aberta, quere decir que co tempo, cando se vayan vendo novos contaminantes que teñamos que ter controlados na auga, van se ir incorporando directamente aquí sen necesidade de modificar o Real Decreto, como en breve serán os microplásticos. E despois engádense parámetros analíticos que foron necesarios, sabíamos que eran necesarios, e a actualización da normativa xa quedaron engadidos. A Legionela todo o mundo a coñece xa polos outros programas e outras charlas que houbo, a Pseudomonas aeruginosa, porque está dando problemas, sobre todo en unidades de cuidados aumentados en hospitais, os colífagos somáticos, que son uns virus marcadores da calidade dos tratamentos nas plantas de potabilización. Cloratos, cloritos e ácidos alacéticos son uns residuos logo da cloración da auga que debemos ter controlados. Antes xa existía o control dos trialometanos, pero agora incorporáronse tamén estes tres para asegurar que melloramos a calidade microbiolóxica da auga sen perxudicala. O bisfenol A é un produto que se utiliza tamén ou pode derivar das tubaxes plásticas que agora son máis frecuentes que no antigo Real Decreto. E o uranio é un parámetro que depende da natureza do chan, e no noso caso temos bastante granito, co cual pode ceder radiactividade a través do radón. E os PAFAS son tamén sustancias perfluoradas que demostraron que era necesario ter controladas. Como digo, hai que racionalizar o uso dos recursos económicos permitindo disminuir aqueles parámetros ou frecuencias que xa hemos visto ao longo do tempo que nas nosas zonas de abastecemento, na nosa concreta, non daban problemas, e aumentamos aqueles outros parámetros que ou ben porque no histórico teñen dado problemas ou ben porque non temos datos sobre eles. Entón, os organismos de base na zona de captación van a facer uns estudios para saber que tipo de presións, tanto puntuais como difusas, aquelas verteduras, aqueles contaminantes que temos na zona de captación, para que os operadores poidan axustar ben as súas analíticas na toma de captación, que é o punto exacto, o pozo da captación. E tamén se engaden controis operacionais, que son controis que se realizan nas etapas antes da distribución, para que no caso de que haxa algún incumplimento non chegue a redistribución, non chegue aos consumidores. O Real Decreto tamén recolle melloras nas infraestructuras. Os materiais van a estar, hasta o de agora, tiñan que cumplir unha norma UNE e unha declaración responsable do fabricante. A partir de agora van a estar regulados por unha lista de sustancias positivas que a nivel europeo que se poden empregar nos materiais de construcción. E van a haber unhas probas tamén aprobadas a nivel europeo para ver que eses materiais non cedan ninguna sustancia á auga. Hai melloras nos tratamentos, é obligatorio a filtración para augas superficiais e de manantial, e tamén é obligatorio o tratamento de desinfección automatizado. Antes podían clorar a man, pero agora
Para un mellor control, pídese que o tratamento sexa automático. Hai melloras tamén nas infraestructuras, os depósitos teñen que poder ser limpados sen necesidade de cortar a auga da rede de distribución, de cortarlle o suministro á poboación, e para iso teñen que ter algún tipo de bypass ou estar bicompartimentados. As redes de distribución tamén terán que estar malladas para evitar eses cortes de auga e tamén remodeladas para evitar as fugas de auga. E, sobre todo, fai moito hincapé na necesidade de mellorar a información ao cidadán para que confíe na auga da villa e a consuma. Por iso, temos un sistema de información nacional de augas de consumo na que podedes consultar para a vosa poboación, para a vosa localidade, para a vosa parroquia, as infraestructuras que vos sirven a auga, que tipo de tratamentos están a levar a cabo nesas augas, metros cúbicos distribuídos nesa rede de distribución, precios e, sobre todo, as últimas analíticas. Este sistema de información é o SINAC, Sistema de Información Nacional de Augas de Consumo. Tedes que acceder polo acceso a Cidadán. Poñendo SINAC Cidadán en internet xa vos aparece. E, como vedes, hai unha pestaña de características do abastecemento onde di as características das infraestructuras e outra de calidade da auga onde aparecen as últimas 10 análisis da auga da villa, das redes de distribución. E xa aparece, como vedes, se é apta para o consumo ou se non foi apta para o consumo. Se baixades a pestaña máis abaixo aparecen os resultados analíticos. Todo isto para que? Pois para que a poboación coñeza a calidade da auga da villa, poida confiar nela e dispoña dela na cantidade e calidade adecuadas. O Programa de Augas de Saúde Pública é o encargado de facer a vixilancia, de facer as inspeccións para ver que esa calidade é adecuada. No SINAC está dada de alta a calidade das augas para o 72,7% da poboación. Non é moita. Outras comunidades autónomas teñen máis. Pero no SINAC solamente están dados de alta aquelas zonas de abastecemento que abastecen a máis de 50 persoas. Son 676 en total, porque suelen ser zonas de abastecemento xestionadas por xente maior que non ten unhas destrezas no manexo da informática e nos parece que non hai que someter a esta xente ao gasto de contratar a unha persoa que lle suba as analíticas, etc. Entonces permitimoslle que informe aos cidadáns os que abastecen a través de outro xeito, como pode ser entregarlle as analíticas en papel. Abastecementos en vigilancia, os que vamos de inspección, temos 1007. Os números de inspección que fixemos este ano foron 1052, porque algún houve que ir máis dunha vez cando se ven así pequenas irregularidades, e as incidencias de todas as analíticas que están cargadas no SINAC, que hai unha analítica por cada abastecemento todas as semanas, solamente temos 1.339 analíticas con alerta. Todo isto para qué? Pois para beber 2 litros de auga ao día, levar unha dieta saudable, practicando algún exercicio, ter unha boa saúde. Eu bebo auga da villa, ti? Moi ben, pois eu tamén. A miña casa, a villa, a verdade que sí. Bueno, pois como vedes, a auga está vigilada, esperamos que, bueno, pois máis ou menos saibades as novas novedades desta nova reglamentación, que, bueno, esperemos que dure como a outra, outros 20 anos, máis ou menos. E nada, convidavos a que o martes que ven estedes aquí con nos de novo. En este caso vai a ser sobre investigación en vacinos, que será Víctor del Campo, o xefe de Servicio de Medicina Preventiva do Complexo Hospitalario Universitario de Vigo, o que vai facer a sesión técnica. Moitas gracias a todos e boa mañá.